Bueno, antes de nada, mientras a ver si se van poniendo as fotos, de quen son estes avós? De Martín e de Roy. De Martín e de Roy. E Martín e Roy non van a darles unha aperta ou algo? Ah, A ver, quero ver o seu. a ver, a ver, a ver. Le gusta. Mi madre, esa sí que foi a tope, eh? Queredes sentarnos a vos a vos? Que vamos a quedades aí, sí? Veña. A ver, con que se poña aquí, con aquí, con aquí, con aquí. Vamos a ponerle aquí. A Roy. A ver. Aí. De jefes. Vale, entón, que nos veñen a contar estes avós? Que non saben? Que o falamos antes. Dices, xogos tradicionais, vale. De feito, tedes algún por aí, non? Sí, Sí, podemos poñer nesa mesa. Queredes? Poñereis nesa mesa. Sí, sí, nesa mesa. Na mesa, despois, se nos hai... Ahora, facemos unha... Vale, escoitade. Ahora facemos unha explicación e logo salimos a xogar fora, vale? Ahora só nos enseñamos e ademais, como se chama usted? Perdón. Juan? Pierre, non? Vale. Juan trouxo fotos, ademais, non? Entón vemos as fotos. Están aí detrás. Vemos as fotos, explicamos un pouco os xogos e logo salimos a xogar afora. Como o patio está mollado, xogamos aquí a coberto. Vale, entón, quen comeza? As fotos xa, veña, vamos cas fotos. E con as fotos? Eu non sei as fotos hai. Sí, yo sí. Mira, Yo sí. Martín. No. E logo un pouco, para que vexen. Mira, ¿qué te Si ve? A ver, vai nos falar un pouco da festa de San Ramón, me dixeron, non? Sí, sí. E despois... E dos xogos populares. A ver. Que se ve? Se ve borroso. Non a podo ampliar, bueno, a vemos así. Porque la... A vemos así. Sí. Vale, a ver, que nos vai contar logo desta festa? Fuistedes alguna vez a festa de San Ramón, vos, algo? Sí. A Bousa. Pero antiguamente, sabes onde está o santo? No Contaforno. Pois por ali por detrás había un sitio que se chamaba o Campo das Penas. E aí foi onde se empezou a festa de San Ramón. E aí pasou un tempo que, claro, após que vivimos por acá, era máis que un picado aí para alán. E tamén se pasaba moi ben ali, debaixo dos cons, que había como unha escorregadeira, como un tobogán, e tiñas que poñer unha lata aquí no cubo, porque senón quedaba sin pantalón e aí para chegar á casa da leña. Entonces, ibas por a escorregadeira a toda a forza, e ao chegar a baixo tiñas que frenar, senón se desfacías a cara. E pois xogábamos por ali, polo campo, pero despois, despois co tempo, eso pasouse por Riuncho. Sabes onde é o Riuncho, non? Bueno, pois non por onde pasa a carretera. Aí isto tamén era moi grande, por onde pasaba a carretera tamén había un campo de fútbol para xogar. E aí ibas a comer. E cando se acababa de comer, despois viñan os xogos. Os das carreiras de sacos. Había outro que se botaban uns patos ao mar e tiñas que ir a nadar a atrás deles, entre dous, que era moi difícil. Se o collieras un premio, se non viñas para terra cansado. Despois había outro que se poñía, sabes quen é? Andrés, cando ganou de natación ou así. E despois había outro de un pau moi grande, un pino deses, e poñíase con sebo, na punta con grasa, o sebo era grasa. Poñíase na punta, poñíase un pano rojo e tiñas que ir hasta el e collelo, se eras capaz, que normalmente ao ides por el se quillas ao mar.
e tiñas que nadar para terra. Non era isto. E así había tamén, viñan a xente, ves como é, ese, ves? Tiras así hasta a punta, e se collías a bandeira, ganabas o premio, se non, que ia sombra, viñas para terra. E a probar outra vez. Eu quero probar. E tamén viña xente de fora, cando había un tiro ao plato, sabes que é un tiro ao plato? Bueno, pois, viñan os especialistas das escopetas, e había moi separado lá, xunto aos cons, pois había o que sería o plato, tiñas ali un platillo, e dabanlle, o que disparaba tiña que ser plato, o outro dabanlle, e o ir polo aire, bum, e tiña que romper o plato. Ou un tiro ou un dous. O plato non E despois había moitas pequeñas máis, pero estas non as que vos dixo. a ferradura. Ai, as ferraduras, ves que son estas? Estas, este é un pequeniño, pero a ferradura había que tirala e meterla polo medio, que é moi difícil. É moi fácil. Xa, pero tiñades un montón de xogos. É máis divertido Non, que digo, de xogos. Ainda había moitos máis, pero, sabes? Bueno, había que seleccionar, claro. Claro. Bueno, E despois pola tarde había un partido de fútbol entre os casados e os solteiros. moi ben. E pasábase moi ben. Pois E despois... había o folclore, a bailar, a carolada, a tocar a gaita e todo eso. Pois Juan, ahora deixamos Erwin, pero despois ten que xogar cos nenos un pouco aí fora. Ai, sí, porque eso era moi bonito tamén. Só que non é as cousas como eran antes. A ver, aquí hai... A ver, Erwin. Pilla van. Bueno, buenos días a todos, gracias por invitarnos a participar nestas charlas tan interesantes. Donde vos vamos a ir explicando pois como era, digamos, a vida en general na illa antes, en tempos pasados. Eu en particular vou vos a falar de algúns xogos aos que xogábamos os rapaces como vos, de esa edad, hai moito tempo. Algúns dos xogos van a perdurar por moito tempo e outros xa se van perdendo a medida que van aparecendo novos xogos. Bueno, todos conocedes Sí. e xogastedes seguramente ao trompo. E xogastedes seguramente ao trompo. Este acorde de outro trompo. Eso é de outro, non? Isto foi o que me trouxe o teu pai, o que tiñades ali. É de outro trompo. Este é de un trompo de plástico. É igual, non me importa. Era simplemente un pouco é a idea que tiñades clara cal é a idea de a que xogábamos os rapaces como vos hai moito tempo. Bueno, este é o trompo. O trompo, bueno, estes trompos de agora teñen a punta redonda, como vedes aquí. Antes era a punta. Cos que xogábamos nós Era punta de clavo. eran puntas de clavo. E xogábamos a dar uns con outros. A dar, nós decíamos a dar chochas. Que significaba eso? Troperos trompos. Tirabas a darlle un ao outro. E cando iba rodando o trompo, bueno, facíase un círculo no chan, collías o trompo e quitábalo do círculo e despois se podía seguir xogando. Se non, ese trompo quedaba ali hasta Hasta que o quitaran. que o quitaran. Ni máis ni menos. Este era o trompo. Estaría defeito. Nós xogábamos aos payasos. Os payasos chamábamos de así. Cartas de fútbol. Os payasos eran unha cousa parecida aos cromos, solo que os payasos eran das antiguas, porque ahora xa non se ven prácticamente, caixas de mistos. Que son as caixas de misto? As caixas de misto era co que se encendía o lume antes. E tiñan unha especie de cromos, como estes, e con eso xogábamos. Como xogábamos con isto? Pois, Viñan de regalo nas caixas de mistos?
Viñan de regalo nas caixas de mistos? Sí, as caixas de Eran máis pequenos, ou viñan as caixas de bandeiras, ou viñan... qué así guai. pequeniñas, Ciudades. era unha especie de queixón. Sí. Estaba No, eso aquí, supoño. recordo, sí, recordo. Vos conocéis, O sei. Ahora xa non se ven en ningún sitio, Ajá. pero a parte de arriba pues tiñan dibuixos. Ah, mira que guai. Tiñan dibuixos. Sí. Entonces, bueno, nos a eso chamábamos os payasos e xogábamos. Así. Aquí podemos facer unha pequenilla demostración, ou vamos lá facer despois fora, de como xogábamos aos payasos. Isto deixo aquí, e despois fora, porque, bueno, non é o mismo xogar aos payasos aquí dentro que xogar aos payasos fora. Por qué? Porque fora hai vento. Aí vento. Aquí tiras un payaso, tal que así, e cae dereito. Tal que así, e cae máis ou menos dereito. Se o tiras fora, o vento vai no levando. Igual se acaba en Vilanova, E pero bueno. modifica. O payaso. Despois explicamos como se ganaba e como se perdía aos payasos. Vale. Explicamos vos eso. Cando alguén perdía todos os payasos que tiña, decíamos que mandábamos a alguén a Estrola. Esto quedaba sin Era a nada. Estrola. Ese pode ser outro ejercicio, Alicia. Recuperar palabras que antes decíamos e agora desde logo xa non se oye. Ajá. Xa non se din. Así como estades, eso, Estamos recuperando con algunhas refráns, frases, ditos, sí. Outros anos se fixo. Bueno, eu teño outro neto, o irmán de Roy, que se chama André, que tamén tuvo esta actividade cando era máis pequeno, tamén cando estaba en segundo ou en terceiro, e hai frases por aí, que sería ben ir recollendo en algún sitio, pois, Temos un libro que nos trouxeron que falares da Arousa, sí. que non me acordo ahora mismo quen é o autor. Alex. E ten moitísimas, estamos traballando esas frases, palabras, Sí. está moi ben. Que Pero bueno, se queredes enviar máis, benvidas son, Claro, Estamos porque neso. hai palabras, non sei, non vos vou a poñer a prueba, pero, por exemplo, non sei se vos sona siquiera que é un tiple, que é unha cacharreta. No? No. No? Vale. Pois, é un... Que é un triple, que é un... É un latón onde veñen... Antes Onde veñen as agullas. os latóns onde viñan as Ah, conservas. sí. Conservas. Sí. Bueno, ahora veñen en latas máis pequeniñas, Sí. antes eran latas máis grandes. Eso chamábamoslle un tiple ou cacharreta, que ven a ser exactamente o mismo. Que ademais, despois, cumplían outra misión. Eso creo que o sei. Eh? Ou polo menos na miña casa, de caixa da costura. De caixa da costura tamén. Na miña casa, sí. Pero aquí o 90% de eles empleábanse como medida, unha medida de volumen. Empleábase para o mar. Ah, Para o mar. Como unha medida de volumen. Claro, claro. Quero dicir, Eso que levaba. un tiple ou cacharreta sí, sí. era Era un kilo. un kilo. Ajá. Entonces levábanos Claro. para o mar e enchían ese tiple ou cacharreta e sabían que tiñan un kilo de medio. Ah. No interior úsase para cando lle das comida aos animais, é unha medida. Tamén. Sabías que aquelo pues, levaba medio kilo ou un kilo ou que fora, entón pues, hai que lle botar a Era cada animal 2 exacto, kilos, entón era exacto, 2 kilos e medio pola... Vale, exacto. Era exacto, tiñas a cacharreta arrasada de ameixas, Claro. un Xa kilo. estaba, aí va. E despois, eso, era unha medida de volumen. Cando tiñas 4 cacharretas, tiñas un cacharro, que era outra medida de Outra volumen, medida. máis grande, e cando tiñas 8 cacharros, tiñas unha caixa. Claro. Unha caixa. Que son todo medidas de volumen, eso, as caixas, Todo se facía con os que cousas. se ven agora, que os vedes para levar o peixe, non? Bueno, eso por un lado. Bueno, aquí trouxe unha corda para saltar a corda. Seguramente moitos de vos saltaste desa corda. Sí, me da fatal. En educación física, claro, porque se aproveita para iso. Claro. Como podedes ver, moitas das cousas que as que xogábamos tiñan máis de unha utilidade. Estos servíanos para xogar a corda
a comba, que tanto se pode xogar individualmente como colectivo. Isto, vai saltando de un en un, ou un por un lado e outro por outro, e van saltando colectivamente. Tamén tiñamos xogos. Estos son tutelos, que os vistedes, estos son as canelas. Sabedes os que son as canelas? Bueno, isto utilizábamoslo para xogar, e máis, bueno, vamos a dicirlo aquí, para facer algunha pequeniña travesura tamén. Algunha pequena travesura tamén. Isto, antes utilizábamos, xogábamos con el, digamos que os proyectiles que disparábamos esto, son como especie de, bueno, non sei nin que palabra, xa de logo máis apropiada non é unha pistola. As boliñas que teñen as cedras, que as cedras teñen... As cedras. Como se queda, de redonda. E teñen as boliñas. Entonces, escollías as pequeniñas... Non pude traer edras, non pude traer edras porque as edras son máis da primavera e do verán. Non trouxen edras. Estos son tutelos feitos con a canela. A canela, bueno, cada tramo da canela cortábase é un tutelo. A canela podía servir tanto para xogar cos tutelos, que, bueno, un pouco para que vexades como xogábamos cos tutelos. Eu tamén trouxen, aquí o teño, en vez de, como non pude traer, como non pude traer as edras, que é co que había, un pouco para que se vexa únicamente como xogábamos, trouxen as pepitas das aceitunas. As pepitas das aceitunas. Que as pepitas das aceitunas son ahora. Antes nós a isto chamábamoslle caraguñas. Que se sigue empleando, pero bueno, é menos... Nós dixímolo, caraguña. Isto van en plan tal que así. Pepita da... Con isto xogábamos a ter puntería. E coñías isto así, por exemplo, e... claro, disparábamos. Disparábamos. Ay, qué tontería. Bueno, Yo con pajitas lo hacía, metía una bola de papel y... para que teñades a idea, Sí, sí, sí. Gracias, Es que no hago así. a que xogábamos. Xogábamos tamén, eu teño aquí, bueno, Canicas, todos xogábamos, as canicas saben todo. seguramente. Pero bueno, as canicas, que eran as bolas, nos decíamos as bolas, canicas en castelán. Isto que hai aquí son canicas, sí, pero a inmensa maioría das canicas que nós xogábamos eran de barro. Eran de barro. Isto, as que eran de cristal, chamámoslle pelouro. Ese como bonito que fora, valían máis tiradas. Sí, e normalmente cambiábamos. Isto é como cambiábamos unha bola, por cada pelouro, 3 bolas. Comerciábase. Sí, como se fora a cambiar cromos. Pois o mesmo, xogábamos as canicas. Trouxen tamén unha pelota, esta é unha pelota de xogar ao tenis. Bueno, pois con pelotas como as de tenis, que si as había, pois tiñamos algunha pelota. Si non, as pelotas máis pequenas, xogábamos a un xogo que agora xa non se ve, nin casi se pode xogar aquí. Aquí non. Porque eso hai que xogar as fochas. En que consistían as fochas? As fochas ven de fochancas. Eran, pois eso, facíamos pequenos buratos no camiño. Oxe podes xogar basicamente, se queredes xogar a isto, nunha playa podedes. Por que? Porque facilmente facedes
depende dos que seades, 4, 5, 6 ou 10, os que seades, facedes pequenas cobas, e isto con que se xogaba era intentar tirar e metelo en unha desas cobas. En unha desas Como o cobas. xogo da porca. Como o xogo da porca, pero eso é con madeira. Sí, entonces, claro, tirabas a pelota e cada un dos que xogaba, bueno, pues, podían estar numeradas ou non. Esta era a focha, dependendo de quen xogara. Si vai a túa, 1, 2, 3, 4, 5, si vai a túa, tiñas que ir correndo, collela e intentar coller e darlle ca pelota, tal que así, aos outros, e ao que lle dabas, quedaba eliminado. Quedaba eliminado. Isto tamén xogábamos a isto. Isto tan simple. Isto é un pano, moi simple. Co pano xogábamos a coller o pano e escapar. Es el juego del compañero. Vale? Podíamos coller o pano e escapar. Equipos. Hay que hacer 2 equipos. Había que facer 2 equipos, efectivamente, xa tendes a idea. Despois, se salimos ao camiño, podemos facer 2 equipos. E o que estaba era, un poñíase no medio, un equipo para un lado, outro para outro, collía... un número, tiñan que coller o pañuelo. Efectivamente. A ese ainda xogamos, E verdad? o que o collía trataba de escapar hacia o seu campo, e se lle tocabas, eliminábalo, e se non quedabas eliminado ti. Así xogábamos ao pano. Sí, ese ainda conservamos. E ainda se conserva, vale? Sí. E o pano, o que decíamos antes, tamén xogábamos a que, bueno, seguramente oiríades a la gallinita ciega. Tamén xogan aí, Era verdad? a pita seca. Ainda xogan. Nós decíamos, como dixo Juan, a pita seca, que ven a ser a gallinita ciega, pero engañosa. Isto era tan simple como taparse e despois, bueno, tratar andar de collías a alguén. Tocándolle, mirando así, pois tratábase de adivinar quen era. Vale? Así xogábamos. Bueno, como antes dixen, ou quixen decir, as canelas xogábase, coas canelas xogábase eso, aos puntelos, xa vistedes aí un pouco cal era a mecánica, pero as canelas tamén nos podían servir para xogar as espadas, por exemplo. Facíamos espadas. Tiñamos as canelas, como protección, como tedes visto no mango da espada, levan como unha protección para non lastimar. Eso normalmente facíamoslo cos pachíns. Os pachíns eran, pois eso, antes que falábamos, o cierre das latas de conserva. Antes que te dicíamos os tiples e as cacharretas, as tapas, metíamos lá aquí e facíamos como... Sí, claro, o mango. Como de espada. A protección da man. Como de espada. Ademais, cas canelas, entereira, toda larga esta troceada, porque fixemos tutelo, xogábamos aos cabalos tamén. Xogábamos aos cabalos. En que consistía? Cabalos non sabía. Pois, como se fora, hoxe en día podemos ter un exemplo moi fácil de aproximarnos ao que era xogar aos cabalos. Pois poñíamos, como se ahora xogáramos cunha escoba. Poñíamos a escoba aquí, no medio das pernas, e íbamos correr. E tiñamos que intentar coller a outra, o outro, que tamén fora a cabalo. Falando de cabalos, tamén tiñamos un xogo que, bueno, tiña outro nombre, pero tamén lle chamábamos
o cabaliño saltar Ah, baixado, pode saltar. Así, poner así e que vaya saltando. Efectivamente. Vale. Vale. Eso podemos... Vos xa sabedes como é. Xa sabedes como é. Tú vas así, así. Así. Tú vas y saltas. Así. E saltas por encima delas. Así. A lo saltas. Exactamente. Bueno, a eso tamén jugamos. Te colocas así y después otros lado. Sí. Así, efectivamente. A ver, vamos a facer de pé casi mellor. Mira, así. Solo que así abaixados, intenta, mira, vais, no, vais, así. Ahora ti tratabas de saltar así por aquí, por encima dela. Así, desde este lado. Desde este lado. Trataba de ser así. E bueno, aumentábamos a dificultad. Unha vez que pasábamos todos, había unha marca. Primeiro empezábamos aquí, despois de que saltábamos todos, dábamos un paso, e ahora, desde esta marca, saltábamos por encima, por encima máis. Así, bueno. ¿Y si le pisas? ¿Y si le pisas? Por No, no pisas, no Porque pisas. estás así. Y si le pisas la mano... Madre mía, non? Cantos xogos, Tedes ganas de xogar? Sí! Pois, Ainda creo falta que lle queda un ou dous e salimos. Tamén Billarda. a billarda. Billarda. Este é unha billarda, e ca billarda xogábamos, bueno, un pouco, para que vexades tamén como é. Isto vai así, poñíamos aquí, isto é a billarda, se lle das aquí, isto levanta e salta, e había que procurar darlle a isto, a este pau, así, cando salta, darlle e mandala todos os lexos que puderan. Eso podemos probar aí fora. Isto era a billarda. E por último, tamén trouxen, xogábamos ao aro. Xa vos direi que isto é bastante complicado. Sí, É eu xoguei bastante e non me complicado. sale. Este é un aro. Isto ahora pude conseguirlo, bueno, pues, donde sempre, en Amazon. En Amazon. Este foi o que pude conseguir en 2 días porque outros tardaban máis, é difícil de localizar. Este é un aro, o que se trata é de ir facendo rodar. Isto é o pau que lle sirve de guía, vale? Chamase guía, nos chamábamos de agiador. Isto é un agiador. Con eso, facías así, xogábamos ao aro. Hai que decir que os aros cos que nós xogábamos eran parecidos a estes, pero non así. Por qué? Porque nós xogábamos cos aros dos que dispoñíamos en aqueles momentos. E que aros dispoñíamos? Bueno, tamén encontrei este é o aro. Normalmente, os que encontrábamos un aro de unha bicicleta, o que se facía era quitarlle os radios e con el xogábamos. Reutilizar. E con el xogábamos. Reutilizar. Reutilizar. Cos que máis xogábamos, que eran os que tiñamos máis a man, isto era máis difícil, non había tantas bicicletas como hai agora. Os que máis xogábamos era cos aros dos barriles. Vos sabedes o que era ou o que é un barril? Sí, bueno, os barriles, de esa forma, antes aí viñan os líquidos, basicamente o viño e outros líquidos viñan en barriles. Os barriles suelen ser de madeira, agora hainos tamén de outros materiales, e estaban protegidos polos laterales con aros metálicos. Con eses aros é cos que nós xogábamos. É máis fácil de guiar porque tiñan máis
máis anchos e levábanse mellor que... O máis usaron as bañeiras. Bueno, tamén collín, para probar, As bañeiras tamén collín un lajón. de clavar ao río. Cando iban sendo vellas, Tamén as sacaban do bañeiras. arredor. Tamén usaban, claro. Antes a roupa non se lavaba na lavadora, No. como ahora. Había que ir ao lavadeiro. Antes a roupa lavábase nos ríos ou nas fontes, que aínda algunhas quedan un par delas. A fonte da Villeira e a fonte de Palmeira. Antes había máis fontes, pero, por desgracia para todos, foron desaparecendo. Con eses xogaban. Pois ahora hai que probalos, Xogaban, claro, hai que probalos. Lógicamente, tamén xogábamos ao fútbol, que antes non se decía tanto xogar ao fútbol, era xogar á pelota. Xogábamos á pelota basicamente, bueno, un pouco por barrios e tamén entre barrios. Organizábamos partidos entre os do barrio da Torre ou do Charco contra os de... Contra o das Laxes, da o Monte, Cantiño, das Laxes e de o do Monte. outros barrios. Claro. E xogábamos, bueno, tamén no camiño, antes xogábase no camiño, e tamén había, en cada barrio había un sitio destinado a xogar ao fútbol. Os de por aquí iban ao Giuncho, os que éramos de Pedra Serrada ou da Torre xogábamos en Jardín, os que eran da zona esta ou das Laxes xogaban en Riazón. e así os que eran do monte xogaban no campo das Penas, estas que falábamos, que foi un sitio que despois se utilizou para as festas de San Ramón, as famosas festas de San Ramón. Basicamente, eses eran os xogos. Despois había outros xogos máis, pero bueno. Caramba, xa está Pero ben. había un montón de xogos porque tiñalos que inventar. Non, Claro. Non disponíamos dos medios materiales Pois hai que nin económicos comprarse. dos que hai. Para comprar todo o que quixera. Antes, hoxe, todos tendes na casa. Roi, cantos valores podes ter? Mais ou menos? 13 e 15. Eu non tiña ningún. E se lle pregunto a Leo ou a Hugo e a todos nós, Ale tiene unha Tendes caixa valor. chea, unha caixa chea. os valores da Liga, o da Champions, o da Copa, o da Eurocopa, o deste ano, o do pasado, así... Había que juntar moitos trapos e ir enrollando. Claro. Non sempre se xogaba con... Chicos, Despois escoitad a Juan, que non tiña, mira, Juan non tiña a pelota, facíamos e como balones? facía o balón? Como facía? Había que coller moitos trapos vellos, os novos non, que se non tivo na idade, os trapos vellos, íbalos juntando ata facer o volumen de unha pelota, que non saltaba, era para rodar. Al día despois tiña la camarrada, amarradiño, non fai, pois xogar, que se non te facías, xa de patadas. Ou cando era a matanza, que se collía a vixinza do cerdo. Sí. Piña lá a curar para ir para xogar con ela. Era o que había. O que tiña unha pelota de goma xa era o banda. Bueno, era tamén, o que tiña a pelota de goma era o árbitro, entre comillas. Claro, normal. Era o árbitro, era o que decía cando era gol e cando non. Era o que mandaba. Cando era falta. Eses campos, pensaba yo, ni siquiera tiñan as porterías. No, Bueno, había algún que sí se poñían Así par non dos de pau, pedras. espichábanse, aí tiñan porterías. Pero si non, o que se facía as porterías marcábamos pois con calquera cousa, dúas pedras, unha aquí e outra ali, e eso eran as porterías. Pero claro, cal era o problema? Que non sempre o balón entraba ou si entraba, e eso que nos decía o amo da pelota, o amo da pelota. No, ou altas, de que vai, altas. Ou o balón viña por aquí, gol!
E o árbitro era o que decía, no, eso non é. Aí víase o que era o importante era xogar e pasalo ben. Claro, O importante era pasalo ben e xogar con calquer cousa que houbera a man, O facíase. no que consistía era... E se non te levabas ben con el, non che deixaba xogar. O que consistía é eso, en pasar. Claro. Porque é verdad que en tempos pasados pois non nós non dispoñíamos das oportunidades, digamos, que tendes todos vos ahora, porque non había actividades extraescolares, como, por exemplo, ahora pues, hai fútbol, hai baloncesto, hai xedre, hai gimnasia rítmica, hai piragüismo, hai patinaje, hai Eu cando se fixo este non foi, non? infinidade, ou clases de inglés, ou... Había dúas clases, dúas de homes e outra de mulleres, non había máis. Aí, en frente. Había máis. Bueno, pois eu creo que lle temos que dar un super aplauso a estes dous avós, non? E Roy, Martín, non temos algo para eles? Antes de salir afora, pois despois xa nos olvidamos. A ver, vida por él. ¿Cuándo lo bajaste? Yo. Si non me acordo eu. No se acuerda nadie. A ver que temos para eles. Moi ben. Oh, gracias. Gracias a todos. Que? Queremos saber que é. Qué bonito. Diploma familiar máis alto do mundo mundial. Gracias. Un día, por as túas exigencias, Moitas moita gracias. tradición. Moitas gracias. Gracias. A ver, que hai outra cousa. Aí este barrio arrepentido. Bueno, vamos a levar para casa e vamos a jardar moi ben. Claro, está bom. A ver. Gracias. Unha marca. Mira, aquí está marca. Unha marca Esta marca. en unha parede ou en calquera e xogábamos así. Vale. Esto bueno, hacíamos a marca e tirábamos aí. Tira outra, tira. Ves a que vai dar? Tiramos outro. Vai dar aí. Así se tira. Así. Como ganabas ou perdías? Cando este payaso, aquí temos un cromo, cando este cromo tiraba E caía encima, e se dous eran teus. eses eran para ti. Así xogábamos aos payasos. Vale? Así xogábamos. Así que eso era... Eu non tenho nada. Tamén se pode xogar, sabe, e pode ir xogando unha e outra.